Hallan a un hombre en un bar cerrado bebiendo copas e robando botellas. Pa un día que me deixe sair a muller non vou volver pa casa tan pronto pola excusita de que cerrou o bar, declarou o detido. Eu non quería beber copas, pero acabou o barril de cerveza e tuveme que sacrificar. Ademais, ainda estaba dentro, non se pode dicir que marchei sin pagar. El mar saca a flote un fardo de hachís en Málaga e los bañistas se llevan la mitad. E que todo era moito, comentou un dos implicados. A verdade é que ese día respirabas un ambiente moi alegre na praia. Todo foron risas e rigui. Ojalá foran así todos os días. Vaciaron o chiringuito. Comeron os jumpers, os gusanitos, os chetos, todo. Fixen cartos como a area, declarou o dono do chiringuito. Un hombre gana la lotería e le orina encima a su jefe. Carallo, levaba el 20 anos a mexar por min e non foi noticia, comentou o agraciado. O carallo foi que despois mirei na casa e só me tocaron 1000 euros. A ver, lunes. Hai postos a elegir, preferión, hostia, comentou o jefe. Orlando Bloom pillado desnudo en Cerdeña. Estes paparazzi non perdonan unha. A min tamén me pillaron unha vez cun collón fora do bañador na playa da Lanzada. Sí que me pillaron coa piroliña aí ao aire. Estaba eu refrescando o manubrio e viume todo Cristo. Sacaronme unhas fotos. E que agora cor móviles calquer paridita que faz xa sales aí en todos os lados. Pero non me va a sobrar eu estou bastante orgulloso da miña tranca. Non é que sea unha trancaza de negro, pero está bastante ben, está correcta. As chavalas nunca tuven queixa de outras cousas, ao mellor do cheiro dos pés e cousas así, pero de eso nada. Aparte, como son guapo, pois, mira, mellor, que me vexan a gaita, que sepan bien como é todo. Pasa que ahora vais a perder moito efecto sorpresa, porque se é unha cosa, as chicas sempre están aí, como terá o paquete, e agora xa saben como tiene paquete, bueno, perdo o misterio, non? Ese que hai, ese misterio da paquetada, pero é saber do que falo, está descansado de saber. Foi porque estaba na playa con Katy Perry, que é miña moza agora, Katy Perry, que canta, ese é a cantante, sí. As cantantes son moi fogosas, ese é o problema, son moi fogosas, tamén tuven que estaba antes na París, porque está na cinema está, sí, creo que sí. E o ese tamén era moi fogoso. Entonces, para non perder tempo, xa non puño os pantalóns, porque pideche un chispeo, non podo estar a quita pantalón, quita calzoncillos, volve puño calzoncillo, volve puño pantalón, volve che pedir que quítelo, que lle mandes outro chispeo, e estás aí perdendo tempo. Ese non pode ser, non pode estar aí perdendo tempo. Entonces, pasele para que sea maniobra rápida, porque non cambie de idea, porque claro, pide chue mentras te desnudas xa tal. Entonces eu xa ando en pelotas todas as vacacións en pelotas. Despois, por desgracia, teño que ir a traballar, teño que ir vestido, porque parecelle mal. Presentas a unha entrevista de traballo en pelotas e apañenche pejas, e poñenche así mirando mal, mirando raro, e digo, pero vamos a ver, este cuerpo, se estuvera mal, pero este cuerpazo que Dios me dio, bueno, e as convencións sociales que son así, a sociedade está moi atrasada. Imos de moito que imos pa diante, moito Pokémon Go e moito tecnología, pero ao final ves unha pirola e a xente volvese loca, joder. Imagínate que vou a Jadis así, como Dios me trajo al mundo. Non me atenden, ou dame unha bolsa pa pirola e o pior é que a mellor cobran máis. Bueno, no Jadis non cobran as bolsas, iso é unha cousa boa. Despois dan os precios produtos máis caros, pero non cobran as bolsas. O comido polo servido, aquí nadie dá duros a 4 pesetas. E nada, iso que estou salindo con Katy Perry, vese na foto, na foto imos nunha tabla de surf ou de como se chame, e vai adiante vou detrás ca miña tranca e colgandera que foi. Despois fixen a broma de ir así con ela na cara, así unhas chaparretas con capirola, tonterías. Si, está moi guapa Katy Perry, estou moi contento con ela, moi boa rapaza, ten unhas tetas gordas, ese préstase moito nas mulleres, é unha cousa que é agradecida, a palabra é agradecida, porque é como outra muller, pero además ten ese plus. É como un coche con aire acondicionado, fai o que fan os outros coches, pero además estar fresquinho no verán, e as tetas da muller tamén é un extra. Se lle puidera meter a todas, metíallo. E eu teño estado con moitas mulleres, botenseme a culpa tamén de outras que non, pero bueno, tuve un casado con Miranda Kerr, que é unha muller moi guapa, e é moi guapa, moi traballadora, e pasa que, bueno, o amor a veces acábase de tanto usalo. Despois estuve con Selena Gómez, que é unha chavalita, a verdade é que é un pouco nena, pero bueno, me tiña, eu que vou dicir, eu puxose unha oportunidade e pa diante. E si, o que pasa con Selena Gómez e aquí lle gusta a Justin Bieber e a súa hermosa e tal. E tamén lle quedaron unha hostia a Justin Bieber, non sabedes eso, si, me tiña unha hostia a Justin Bieber, non me temblou o pulso. Estábamos na Chantecler e pasou por onde min, tirou o coa libre e non me pideu perdón ni nada.
E como xa estaba eu morando a muller, xa estaba, bueno, a moza, xa estaba eu que anticoteme, mendei unha hostia, xa viñeron os gorilas delas a separarnos, xa casi os teño que fallar tamén. Bueno, eu son así, son un cão quente, a mí non me van as tonterías. A mí un niñato ese que non se me plante diante, que traca os dentes, xa eu dixo así, me cago na virgen. É que eu son loco, como se me cruza o cable, fago calquer animalada, e iso hai que ter cuidado comigo, son moi unha persona, eu son tranquilo, vou moi centrado, e xudo no que che faga falta, pero como se me cruza o cable, como me viran as tornas, acabo con todo, acabo con todo, se queda avisado, É nada, que eu son un chaval, son actor de Hollywood, gano moitos cartos, tío, carado cartos con marea. Eu empecé facendo de Legolas, que era un personaje do Señor de los Anillos. É unha rubia que vai en mallas polo monte tirando flechas. Así contado perde, pero ve da película que está moi ben, está moi ben. Aí luchamos aí contra os orcos, e máis con tal, no, está moi ben, estaba un enano, había un enano que non era enano, que esa é a magia do cine. É unha persona de estatura media, pero con as trucos da cámara que lle facían no enano, o tipo. Me cago en diola, eu cando vin que o tipo era da miña altura, e este como é ser enano. Despois non se notaba pa nada, non se notaba pa nada, que hai outras que sí que se dá máis na vista. Despois tamén fixen os Piratas del Caribe, que eu era o protagonista, moita xente di que Johnny Depp é o protagonista, vamos a ver, Johnny Depp pode ser que despois quede de protagonista, ben, na primeira película todo gira en torno a min, eu son o número 1, que aí é donde vou a queira Nili, bueno, unha tipa delgada, bastante guapa, sí, moi guapa, ela, moi agradecida tamén na cama. Bueno, o que estábamos, despois tamén fixen El Reino de los Cielos, unha película porque non se me dá moita mérito, pero eu creo que está bastante ben, eu pullería. E a nada, tendo cuidado con andar ca gaita ao aire, que agora hai moita cámara e en calquer momento estás en todo internet. Además, pásanse polo WhatsApp e máis portal e veche a cuca todo Cristo. Así que nada, intentad tela tapada ao máximo que podedes e sacala na máis que para che espiar. Venga, un saludo. Estiven a ver as fotos e a verdade é que calza bastante ben. Por aí será a mitad a miña. Eu son Pepe da Cocha, este foi o Telefriario. Non olvidedes darnos un like, que nos axuda moitísimo. Deixádenos un comentario co que queredes que melloremos ou se queredes que fagamos outro tipo de vídeos. E suscribidevos.